Porque está claro de que en este momento lo que decimos es al gobierno de Estado que de una vez por todas dé respuesta, respuesta a este sector, respuesta a esta comarca. Os traballadores e traballadoras do sector naval vigués, lonxe de aceptaren pasivamente a decisión da Unión Europea que pon en perigo o sector ao exixir a devolución das axudas do TAS-LIS, voltaron a sair á rúa este mércores 3 de xullo, realizando paros e concentrándose diante das oficinas comunitarias que a Axencia de Control de Pesca ten na cidade olívica. Alén da demagoxia dos gobernos español e galego, cómplices dun proceso de desartellamento industrial do que pretenden culpabilizar únicamente o comisario Almunia, os traballadores e traballadoras do sector acreditan na loita como a única posibilidade de reverter a morte do naval. É unha resposta masiva dende os centros de traballo. Os traballadores sí que temos interiorizado que nos estamos sobrando. Nos o que queremos é trasladar cara á sociedade de que realmente isto é un problema que excede o que é o sector naval. Realmente estamos falando do futuro da cidade. Todos temos interiorizado realmente pois o que representa o sector naval, solo non en número de traballadores. Neste momento xa vai de 1000 postos de traballo que se perderon e o resto que se poda perder se hai unha resolución negativa que non contemplamos neste momento e sobre todo o que representa pois, para outros sectores da propia cidade. Se pecha a industria, o resultado é iso, é pobreza, é paro e máis paro. As organizacións sindicais chaman, pola súa parte, a unha movilización a que convidan ao pobo vigués para o próximo xoves.